Bueno, pois bo día, e moitas grazas por virdes a esta rolda de prensa convocada polo BNG. O motivo da mesma pois é dar a coñecer públicamente a campaña que a organización do Bloque Nacionalista Galego vai poñer en marcha a partir do día de hoxe por todos os barrios da cidade da Coruña, con motivo da problemática xurdida na nosa cidade polo adiantamento ao mes de maio do abono do IBI, é dicir, a modificación do calendario fiscal neste ano 2016. Para iso, como dicimos, poñemos en marcha esta campaña que consiste nunha recollida de sinaturas por toda a cidade, na que poremos a disposición da cidadanía pois este escrito de alegacións, un escrito de recollida de sinaturas individualizado, no que deixamos claro que neste ano 2016 non queremos que o IBI se pase ao mes de maio. Entendemos e o motivo que damos para pedir que neste ano 2016 non se modifique o calendario fiscal, pois é precisamente o gravoso e o oneroso desde un punto de vista económico que este imposto para as economías familiares. Por lo tanto, pois, como xa a nosa concelleira Avia Beira ten manifestado xa no propio Concello, pois, efectivamente, consideramos que é de xustiza por impacto que lle ocasiona ás familias que neste ano 2016 o calendario fique tal e como estivo até o momento. E para explicar máis en detalle pois a posición política do BNG, deixo cederlle xa a palabra a Avia Beira, que é a que vai a explicar. Ben, pois como ben dixo David, esta recollida de sinaturas vai encaminhada pois a que se rectifique unha decisión que foi o do adiantamento do pago do IBI, que para nós, como BNG, é unha decisión errada a todas luces, que se intentou rectificar no pleno a través da aprobación dunha moción cuxo valor pois foi desprezado directamente polo alcalde, non? Dicendo que non tiñan valor xurídico e que, polo tanto, que non había que aplicalas, non? Ou darlles aplicación, cando nos entendemos desde o BNG que precisamente as mocións o que teñen é un valor político, non? E neste caso, nos creemos que además ten un valor político especial porque se trata de rectificar unha decisión que nos entendemos que é injusta e que además que pois, é injusta de cara ás maiorías sociais da nosa cidade, non? Nos entendemos que un goberno local progresista pois o que ten que tomar as súas decisións en materia pois de tributos, de impostos municipais atendendo á necesidade e á capacidade económica da maioría social, non? O que pasou este ano é que nin 20 días despois de finalizarse o prazo para solicitar o plan de pago personalizado dos impostos municipais, polo que se solicitaba o fraccionamento destes impostos, o goberno anunciou que en maio pasaría a cobrar o IBI, non? 6 meses despois de cobrar o de 2015. Despois intentouse rectificar, non só ampliando ata setembro, pero mantendo as persoas que o teñen domiciliado en xullo, non? Para nós, como digo, esta decisión non está tomada tendo en conta os intereses da maioría da xente, non? Porque a maior parte de todos nós fai o comezo do ano unha previsión, digamos, dos gastos que vai ter nese ano, e o que ten en conta é que ese IBI que se paga a final de ano, pois eso, o vai a pagar no último trimestre. E nos entendemos que pasar a pagar o xusto cando se paga o IRPF e cando se pagan outros impostos, pois é algo lesivo para as familias, non? Porque estamos falando dun imposto que é cuantioso, estamos falando de que non me soido, por exemplo, por falar dun barrio obreiro, digamos, un barrio de xente normal, non? Con a capacidade económica, pois eso, normal, paga 300 euros o mellor nun mes só, nun só pagamento, non? Por lo tanto, nos entendemos que afecta a maior parte da xente, a xente normal da nosa cidade e que, ademais, pois, lesivo para as economías familiares da nosa cidade, non?
Entón, o que se pretendía, como digo, era rectificar esa decisión injusta. E por eso nos apoiamos a moción que se presentou no pleno. E nos entendemos, como digo, que ten un valor político e que se ten que aplicar, non? E, ademais, creemos que existe unha incoherencia por parte do goberno municipal, porque ven que se utiliza a moción de Alfonso Molina para ir a negociar con Fomento, non? E dicirle que a maior parte do pleno apoia non ampliar a Alfonso Molina, porque se aprobou precisamente unha moción que dicía iso, e esta moción que se aproba para rectificar a decisión do IBI non serve, non? Xa non ten ese valor político, non? Por tanto, creemos que ou demandamos unha maior coherencia neste sentido. E, ademais, nos entendemos que hai unhas razóns técnicas que son as que levan, ainda cunha mala planificación, unha mala previsión, a este adiantamento do IBI. Pero nós creemos que pode non desbotarse, digamos, adiantalo en 2017, pero cunha maior previsión e, ademais, intentando que a xente se anote ou se acolla este plan de pago personalizado que se puxo en marcha durante este ano, non? O que queremos é que se volva en 2016 ao calendario fiscal que había ata agora e que en 2017, con maior información, con maior tempo para a xente para anotarse o plan de pago personalizado, etc., se poida adiantar ese pago. Pero en 2016, en todo caso, rectificar. E por último, non? O que sí que demandamos do goberno municipal é que, cando se aproban as cousas no pleno, que se teña unha maior madurez a hora de admitir, digamos, os posicionamentos das outras organizacións políticas, non? Porque nós decidimos apoiar esta moción, como digo, porque creemos que unha decisión injusta adiantar o IBI a maio, non por meterlle o dedo no ollo a ninguén, non? Senón tamén tendo en conta que isto crea un malestar social e que é lesivo para a maior parte da xente, non? Entón, demandamos esa maior madurez para asumir os posicionamentos políticos das outras forzas que estamos no pleno. Bueno, pois non sei se tens algunha pregunta. Si, supoño que habría contactos entre os veciños ou asociacións ou para falar sobre este tema. Sí, claro, a ver, que é algo que nos chega a todos, non? Todo o mundo se queixa diso. O sea, non sei como dicilo, pero vamos, é algo que ferveron as redes sociais, a xente non o comentaba, as asociacións de veciños tamén, é dicir, é unha decisión errada a todas luces. E é unha preocupación que se nos traslada como organización política, claro. Entón, pois, en base a iso, nos tamén actuamos e queremos que se plasme. Claro, e tamén queremos amosarlle ao goberno como o que se aprobou no pleno é reflexo dun malestar social que existe. É dicir, non lle vale a moción porque cree que non ten valor xurídico, cando ten o valor que ten é político, especialmente, non ten a suficiente cintura e sensibilidade como para entender que é unha decisión injusta. Bueno, pois, entón presentamos as sinaturas da xente normal da nosa cidade que se ve afectada por esta decisión. O Partido Popular presentou a convocatoria en pleno extraordinario. A decisión que se adopta nese pleno, bueno, supoño que a vista do que acabas de decir, crees que vincularía unha decisión final por parte do goberno local? Debería vincular. A ver, claro, eles o que solicitaron foi a convocatoria do pleno para que se trate isto, pero logo terá que salir unha resolución ou unha decisión do pleno que todo dependerá pois do que se presente no pleno, do acordo que se presente no pleno, non? Se un acordo como tal que non sexa unha moción, pero sí que pode ser vinculante, non? Todo dependerá de como se realice, ou sea, como se faga a realidade, non? Iso. A convocatoria é para tratar este tema, todo depende, digamos, da forma que teña ese acordo, un pouco, non? Para que sexa vinculante. Vostedes tiveron algún tipo de contacto co PP ou co PSOE para ter unha postura conxunta con respecto a este tema? Non. A ver, eles presentaron as súas mocións no pleno, nos apoiamos a do Partido
socialista, simplemente, quero dicir, ademais é que é unha cousa de sentido común, quero dicir, non fai falta falar co PSOE ou co PP para tratar isto, porque a nos afastan nos moitas cousas das dúas organizacións políticas, moitos posicionamentos. Isto é unha cousa de sentido común. Se precisamente votamos as tres forzas políticas tan diferentes, non? E con posicionamentos tan diferentes a favor disto, é porque precisamente hai algo aí detrás, non? Hai un malestar e hai unha decisión que é errada. Polo menos desde o noso punto de vista. Agora que o goberno municipal está recabando apoios para a aprobación dos presupostos de 2016, este será un dos elementos da negociación entre o BNG e o... Bueno, isto vai que a negociación xa se produciu, digamos, non? Esa outra cuestión, na negociación dos orzamentos, na negociación do calendario fiscal, das ordenanzas fiscais, se tratou este tema, non? E cales poden ser os motivos de que non se tratase ningún dos procesos negociadores? Opción A, oscurantismo, era algo que teñan decidido e decidiron agochalo. Opción B, mala previsión, non? Non vou decir cal das dúas digamos, a que aconteceu, pero desde logo sexa o motivo polo que sexa, por falta de previsión ou oscurantismo, é unha decisión errada, non? Xa digo, non se puxo nada á mesa cando se negociaron as ordenanzas fiscais e tampouco cando se negociaron os orzamentos, e nos creemos, eu personalmente creo que foi falta de previsión porque se anunciou xusto despois, 20 días despois de que se pechase o prazo do plan de pago personalizado. Que pasou? Que se anotaron 1000 persoas, nada máis, e que ao final pois decidiron, como só se anotaran 1000 persoas e como sí que é certo que había informes de tesourería que dicían que, bueno, que digamos, para a liquidez do Concello era mellor que os ingresos se fosen producindo ao longo do ano e non só a final de ano, para non ter que recurrir a créditos, pois dixeron, jolín, só se apuntaron 1000 persoas, pois o mellor convén non se anotaron tantas como esperábamos, entón imos ter que adiantar o IBI. Eu creo que foi falta de previsión, pero tamén pode ser que fose algo que precisamente tivesen previsto e agochasen. Iso non o sabemos. En todo caso, foi unha decisión que se tomou sen ter en conta os grupos da oposición e que, como dicimos, é errada e é prejudicial para a maior parte da xente. Eu incluso engadiría que non só se tomou a decisión sin ter en conta o resto de grupos do pleno, sino que a decisión se tomou sin ter en consideración a opinión da xente. Resulta moi sintomático que tendo o Concello como bandeira a da participación e a da transparencia e tendo o Concello implementado procesos que se chaman de participación como de dillo ti ou como de porta aberta, bueno, pois é curioso que nin nas reunións que tiveron lugar no marco do proceso de porta aberta nin nas reunións que tiveron lugar no marco de dillo ti se explicou por parte dos responsables municipais que lle parecía ou se preguntou por parte dos responsables municipais aos veciños e as veciñas que opinión tiñan sobre un eventual cambio do calendario fiscal neste ano 2016. Iso non se produciu. Por tanto, tamén xa non é só tomar decisións de costas ás organizacións políticas representadas no pleno, senón fundamental e máis gravemente de costas aos veciños cando simultaneamente, prácticamente no tempo, te estás reunindo con eles. Entón, bueno, iso hai que poñerlo tamén en riba da mesa. Que opinión vos merece o último documento sobre os orzamentos presentado? A ver, o documento, xa deixamos nestes días, está incompleto ainda. Só temos digamos, faltanos, mellor dito, o informe de intervención, faltanos os orzamentos das entidades dependentes do Concello, INCE, etc. Faltanos as bases de execución do orzamento que sufriron algunhas modificacións, polo que sabemos, e ainda nos falta o anexo de persoal. Non chegou nada. Ainda non nos chegou nada.
o informe do interventor para nós é moi importante, foi durante todos estes anos, porque evidentemente o interventor é o que di se está correctamente orçamentado ou non o propio documento. O anexo de persoal para nós sérvenos para saber en que partes do Concello se reforzan os servizos públicos, que era unha das cuestións que para nós era vital no orzamento, e entón entendemos que non podemos facer unha valoración sin ter a documentación completa. Evidentemente, xa o dixemos no momento que nos reunimos co goberno, parecenos ben, como non que se nos acepten algunhas das cuestións que puxemos en riba da mesa, porque, ademais, non polo BNG, non como polo BNG como organización política, sino porque moitas das reivindicacións que puxemos en riba da mesa son reivindicacións veciñais, as necesidades que hai nos barrios, necesidades concretas, pero non podemos facer unha valoración xeral sin toda a documentación, e documentación, como digo, que é moi importante. Ainda non se convocou a xunta de... Non, de momento non. Non. Tendes esa documentación xa? Ainda non. Non, temos a documentación que se nos pasou o luns, pero está incompleta, que nos avisamos. Creo que hoxe la vai dar, creo. Sabedes máis, Carlos? Non sei, non sabes. Eu non o sei, non a recibí, non pitou o móvil, así que creo que non a recibimos. En todo caso, bueno, os medios de comunicación, a prensa escrita, di que a recibiremos hoxe, non sei. Non sei, de todas maneiras, o luns foi unha mera entrega da documentación e parece un completo. Entón, nos necesitamos, de verdad, para non a teima nosa, o sea, que necesitámoslo para facer a valoración xeral. Non é unha cuestión formalista, tal, que documentación que é fulcral para os orzamentos. Ainda se levou onte, creo, nesa xa de negociación o anexo de persoal, e entendemos que non lo terán que facer chegar hoxe, pero... Bueno. Sí me parece a mí que oír. Sí. Sí.